Bueno, estamos no Río da Cruz, na Ribeiriña. Aquí viñamos a lavar cando éramos moi novas, de 25, 23 anos, 22. Eu caseime aquí, tiña 18 anos, que era de Taragoña, do concello de Rianxo, e levo aquí xa 53 anos. Entonces aquí se lavaba e non había ningún home, todos éramos mulleres a lavar, temos algunha cousa que contar, porque viñamos tamén a coller agua para regar as semillas no verán. Despois, cando había un ano de moita sequía, isto quedaba sin agua e tiñamos que ir a outro río máis próximo, que se chama o río do Pozo do Fraile, un pouco máis adiante. Levo aquí toda a miña vida. Quedeime viuda con 22 anos e casarame con 18. Chámome Eva Maneiro Lorenzo, era de Taragoña e tiño 71 anos.